Bueno, boas noites. Onte foi a cabalgata de Reis. Vou-vos ensinar o que pasou na búsqueda do meu obxectivo, que foi totalmente un fracaso. Aí queda eso. Boas tardes, estamos aquí na estrada na cabalgata de Reis. Por que non bailades? Sálvame. Por que non tiran caramelos? Aquí na estrada son moi así. Que é un puto rápano. Neva, neva! Quen é este? Baltasar. Ese é Gaspar. Gaspar. Baltasar que non te prestou. Eu creo que Ese foi Melchor. A vida de blogger é moi dura, Sí, que... Son un rácanos, tío. Sabes que poñía na página da COE? 800 kilos de caramelos. Sí. Eu aquí no mini 3. Tocoume de limón. Sería yo. A mí non me tocou ningún. Joder, tío. Está roto. Son super amarrados. É que non hai un caramelo. Deixa de chupar cámara. Eu chupo na cámara. Nadie nos trae caramelo. Que dices ao Reis, Fátima? Pedinlle moita salud para todos, o sea, para... Pero non lle pediche nada material. Caramelos, está no lugar. Mira, neva, tío, neva na estrada. Estou super triste, super decepcionada. Encantaríame subir a falar por Reis, pero non me deixo. Melchora e Melchor. Foi total fracaso conseguir un solo caramelo, imposible. E agora se non vos importa teño que deixarvos que me teño que ir. Biguiños!